Pois, antes de comezar o pleno do 24 de xullo, pídolle aos membros da corporación e aos asistentes facer un minuto de silencio pola traxedia do Argos Xorxa, ocorrida nas augas de Malvina, que novamente golpea a nosa Galicia e concretamente tamén a nosa ría de Mursenoia. Así que... Agora damos comezo ao pleno ordinario número 11 do 24 de xullo de 2024. Pasamos co primeiro punto, a aprobación da acta anterior a número 9 do pleno ordinario do 27 de xuño de 2024. Partido Popular, algo que dicir sobre a acta? Nada, gracias. Señor Lago Álvarez? Nada. Partido Socialista? Nada. Ben, pasamos a votar entón a acta. Votos a favor de aprobar a acta? Abstencións? Queda aprobada con maioría absoluta da corporación. Ben, o segundo punto é a fixación dos festivos locais para o ano 2025. A proposta do grupo de goberno é fixar como festivos locais o 24 de xuño, día de San Xoán, e o 16 de xullo, día da festividade da Virxe do Carme da parroquia de Muros. Da mesma maneira que para este ano 2024, creemos que San Xoán é unha festividade que ten arraigo en todas as parroquias do noso concello e que se celebra en todas as parroquias independentemente de ser ou non patrón de ningunha delas, e a Virxe do Carme por tradición e arraigo coa nosa vila. Entón, coincide tamén que o 29 de xullo, día do patrón da vila de Muros, e que corresponde coas festas que organiza o Concello, coinciden en domingo. Entón, a proposta do Concello, do Grupo de Goberno, é fixar estes dous días, San Xoán e o Carmen, 24 de xuño e 16 de xullo. Turnos de palabra, Partido Popular. Non hai nada que comentar, gracias. Ben. Partido Socialista, queren... Nada. Señor Lago Álvarez? Ben, se ninguén máis quere intervir, pasamos a votar entón. Votos a favor de fixar os días, bueno, de fixar San Xoán e San Pedro, perdón, San Xoán e Mailo Carmen, perdón, como festivos locais. Votos a favor? Pois queda aprobado pola unanimidade dos membros da corporación. Ben. Punto terceiro, resolución de alegacións á aprobación definitiva do regulamento da agrupación de voluntarios de protección civil de Muros. Señora Maneiro. As alegacións que fixo a agrupación de protección civil foron recomendadas pola Xunta, había uns pequenos fallos aí que querían solventar. Presentaron as alegacións en plazo. As alegacións serían no artículo 4, donde pon tipos de voluntarios,
desaparecería o segundo párrafo, porque, bueno, neste párrafo pon que tanto o alcalde como a conselleira delegada de Seguridade que pasarían a ser miembros de Protección Civil, pero para ser miembros de Protección Civil necesitas un curso de formación homologado pola Xunta, que nin eu nin a alcaldesa temos, polo tanto non poderíamos ser miembros da agrupación. Tamén o último párrafo desaparecería, donde pon que os veciños que teñan unha formación ou experiencia poderían ser miembros da asociación, pero este personal non é voluntario, sería colaborador. Non podería ser voluntario, quitando que tuveran o curso e o carné. Despois, o seguinte alegación foi no artículo 19, onde pon a Asamblea Xeral, nos puntos onde pon modificación dos estatutos e disolución da agrupación, tería que pasar a poñer proposta de modificación dos estatutos e proposta de disolución da agrupación, porque é unha asociación de carácter municipal que se aprobou por acordo plenario, formouse en acordo plenario, polo tanto, para ser modificada ou para ser diluída, tería que facerse tamén en acordo plenario. Debido a isto, tamén no artículo 20, casi ao final, onde pon disolución da agrupación, no artículo 20 de reunións da Asamblea Xeral, onde pon ao final disolución da agrupación, esa línea desaparecería por o mismo. O capítulo 8, disolución da agrupación de voluntarios de Protección Civil, ese capítulo tamén desaparecería por o mismo, porque non poden disolvelo eles en asamblea. Entonces o capítulo 9 pasaría a ser o capítulo 8. Simplemente son eses cambios, nada máis. Partido Popular? Bueno, non entendemos moi ben isto, a verdad, porque cando se trouxo no mes de febreiro a aprobación do regulamento de estatutos, como lle chamabades na comisión, na convocatoria, a señora Maneiro díxonos que isto xa estaba, bueno, que estaba máis que cotexado e que xa o tiñan claro que era o documento que querían presentar, que o traían porque a agrupación lle había pedido que se trouxera a pleno porque querían que pasara polo pleno. As alegacións presentáronse o 22 de abril, cando a publicación do boletín é o do 7 de marzo. No seu momento, esta documentación viña pois con un certificado de aprobación, isto, o que presentades aquí, pois son que non traen nin entrada no rexistro, o documento que presentades como de alegacións. Non sei, eu tampouco entendo moi ben o que di do artículo 4, porque o párrafo segundo di que adquiren a condición de voluntarios a alcaldía como xefe local de Protección Civil e o concelleiro delegado de Seguridade Cidadá e Protección Civil, que é o que se suprime. Suprímese eso porque hoy ya non temos o carné, non fixamos o curso, non temos o carné. Pero que o pon sin requisito ninguno. Sin necesidade de cumplir ningún outro requisito. Entonces, bueno, aí pon que adquiren non está, isto xa acabou, lo dixemos naquel momento, no mes de febreiro, que non entendíamos moi ben porque isto tiña que traerse a pleno, porque o que se trae a pleno é a creación da agrupación, pero unha vez que eles... E agora, pois isto parece un pouco así un... Nos dinos que sí, hai que traelo a pleno, a agrupación quere traelo a pleno, por lo tanto, nos queremos respetar nos tamén respetamos a voluntad da agrupación, pero isto terá que vir ben feito, quero decir, pues terán que traer un certificado de aprobación ou destas modificacións, ou que sea, porque non sei, é todo un pouco surrealista, que eles mesmos presenten alegacións a unha cousa que aprobaron eles e que vostede nos confirmou aquí que estaba cotejado e que era así como querían traerlo. Sí, estaba cotejado por min, por varios compañeiros e por miembros da agrupación, pero bueno, errores cometémolos todos. Xa, pero isto, bueno, non sei se pasa de erro. Non é un cambio significativo, por así dicir, na... Non sei, é todo bastante chafullento, a verdad. Nada máis, gracias.
Señor Lago Álvarez. Non é antes o Partido Socialista, etcétera, etcétera. Aí está intervindo. A señora Maneiro non está como independiente. Vamos a ver, de forma moi telegráfica. En canto ao ditamen elaborado pola ditamen, a ata, o ditamen propio, me chama a atención, vamos, en principio que se nos gravou, precisamente gravándose, non se nos di ninguna salvalínea, este portavoz dixo este outro portavoz dixo aquelo outro. Bien, independientemente deso. Pero eso teño que dicilo. No pleno de febreiro, onde se aprobou este regulamento, pola miña parte, non en todos, pero en parte dos puntos que ahora mismo se di que hai que cambiar, deixei moi claro, que isto me parece que non, isto me parece que non, isto me parece que non, e non vou pedir outra cousa, home. Hai que acostumbrarse a escoitar a quen non está gobernando, un pouquinho, igual non se enche de, como decía o outro, de orgullo e satisfacción que se nos escoite un pouco para non ter que andar facendo ahora mismo enmendas de un tipo e de outro. Escoitarnos un pouco nada máis. Non quer decir que o noso sea aquelo de exore veritas parvulorum en absoluto. Rematei, graciñas. Ben, bueno, eu vou falar en nome do BNG. O BNG respetou en todo momento a vontade dos membros de Protección Civil. Protección Civil fixo unha proposta de estatutos e así como Protección Civil fixo esa proposta, respetouse e votouse a favor. Pasáronse, bueno, douselle traslado á Xunta e a Xunta fixo unhas correccións a estes estatutos. Trasladáronse esas correccións que a Xunta fixera á Agrupación de Protección Civil e a Agrupación de Protección Civil, de forma moi correcta, en colaboración co Concello, decidiron presentar eles mesmos as alegacións para que se puidesen modificar os estatutos, porque non era, o máis correcto non era que o Concello se alegase a si mesmo, por eso alegaron eles, porque ao final é algo que aprobou o Pleno. Aquí trouxose a aprobación polo Pleno, non por parte de Protección Civil. Protección Civil é un organismo que depende do Concello. Sobre o que se comentou do prazo, pois sí, presentáronse en prazo. É certo que se presentaron o último día do prazo, pero son 30 días hábiles, se colleu a Semana Santa e varios festivos no medio. Entón, sí, presentáronse en prazo, apurando os prazos, como pasa moitas veces, pero dentro do prazo o final. Señor Lago Álvarez, vostede pensa que non nos escoitamos, pero de verdade que sí que escoitamos. O que pasa é que temos técnicos que son os encargados de dicirnos como ten que ir ou como non. E teñen os estudos correspondentes para facer esas correccións e, ademais, é o persoal ao que nós nos temos que referir cando hai algunha dúbida. Non lle temos que preguntar a vostede como se fan as cousas. Vostede pode dicir o que quira e nós podemos escoitalo ou non, pero temos técnicos os que preguntarlle. Señora Maneiro, o seu turno. Nada máis, pola miña parte, eso, decir que sí que están en plazo, é verdad, que se presentaron o último día, pero sigue sendo plazo. Polo demais, nada máis, creo que non son unhas alegacións que afecten increíblemente ao regulamento, senón que simplemente afectan a persoas que terían que estar dentro, que realmente creemos que non deben estar, porque non temos un curso homologado, nin nada por estilo, que queremos respetar o que eles queren e nada máis. O sea, que se hai unha modificación ou se quere disoluir a asociación ou agrupación, que queren que pase polo pleno. Creo que non é tan difícil respetar iso. Rematou? Sí, eu sí. Partido Popular? Ninguén está faltándolle o respeto, me parece, a agrupación. Estamos cuestionando o procedimento que estades utilizando para facer isto. E sí que viña unha certificación do secretario da agrupación na que se aprobaban os estatutos, vale? Cando trouxeron isto ao pleno no mes de febreiro. A nos sorpréndenos un pouco a forma de facer isto, porque non... Bueno, parece un pouco surrealista todo, pero por suposto que sempre imos respetar o que decida a propia agrupación. E se vos nos afirmades taxantemente que son eles realmente que nos queren que isto sea así, pois nos, por suposto, pois vamos a respetarlo. Ben.
Señor Lago Álvarez. Si, son eu, de maneira rápida e expresa, porque os tempos son os que son. Vamos a ver. Primeiro, que me chama a atención que usted, presidindo o pleno da corporación, a alcaldesa do Concello e presidenta do pleno da corporación, que diga que vai a falar en nome do BNG. E xa que falou en nome do BNG, usted pode fazer o que lle tal. Que teñen técnicos? A verdad que sí. Que non me teñen que preguntar a min? Sí, pero sí escoitarme. Si escoitarme. E na parte que corresponda, si queren, porque o que está sucedendo aquí, vamos, é de chamar atención, Bien, que non me teñen que preguntar como facer as cousas, pois claro que non, porque me encontro de unha parte con un muro, pero que queda perfectamente claro, se pode ver na dichosa grabación que parte dos amaños que ahora mismo se fan, sin necesidade de técnicos, xa llo expliquei eu. Eu de verdade que non son un técnico. Son o da calle ancha, nada máis. Solamente o da calle ancha. E rematei. Ben. Señora Maneiro, quer pechar o turno de intervencións? Nada máis. Pois pasamos a votar entón. Votos a favor da aprobación da resolución das alegacións e aprobación definitiva do regulamento da agrupación de voluntarios de protección civil. Votos a favor? Abstencións? Pois queda aprobado con maioría absoluta dos membros da corporación. Ben. Pasamos entón ao punto 4, a aprobación do post adicional 2/2024. Ben, a proposta que se fai é a de incluir a achega da segunda parte do post adicional a gasto corrente. Este gasto corrente este gasto corrente englóbase principalmente en asumir o sobrecusto da factura da luz, o sobrecusto do servicio do SAD e o mantemento de accesos a lugares. Son 3 servicios que creemos que teñen unha necesidade imperiosa. O servicio de asistencia no fogar, que máis dicir da necesidade crecente que ten no noso concello cunha poboación altamente envellecida, donde as condicións do persoal de servicios sociais non é nin de lonxe o mellor que se podería agardar, donde estamos asumindo o custo deste servicio cando é unha competencia que non nos é propia aos concellos e que se debería financiar dende outros organismos, e que o que chega dende as demais administracións non cubre nen a metade do gasto que supón. Sobre a factura da luz, que dicir, creo que todos vivimos nos nosos fogares a subida e o aumento do coste da enerxía eléctrica, e o Concello non deixa de ser tamén unha entidade a que lle toca pagar as facturas da luz. E sobre o mantemento, é máis que evidente que herdamos un concello que precisa inclusión de cartos nas obras de mellora, sobre todo a parte de obras grandes, que non son as que aquí incluímos, que xa se incluíron noutra parte do post. Precisan arranxos rápidos en un montón de vías de acceso. A nos chegannos todos os días peticións de non dou chegado a casa, arranxame este camiño, arranxame este outro. Encantaríanos poder arranxar todo dunha vez, pero é totalmente inviable. Entón, para poder levar a cabo estas actuacións urxentes da forma máis rápida posible, creemos que a forma máis adecuada é incluir estes cartos en gasto corrente. Por eso se trae a proposta que se vos adxunta. Pasamos agora ao turno de palabra. Partido Popular.
Bueno, supoño que esa será a explicación de por que o plan de obras e servicios, que sempre se tratou na Comisión de Urbanismo, pasa ahora a tratarse na Comisión de Facenda, porque isto, ao final, pois é unha... Bueno, vaise destinar prácticamente a gasto corrente, meter unha obra que xa se aprobou no seu momento, e o resto, pois, a gasto corrente con esa... Despois, a luz subeu sempre, vale? A condicións do personal do SAF, ao mellor o señor concelleiro de área nos pode explicar un pouco polo miúdo cales son, e bueno, que son máis rápidas as obras en gasto corrente que destinando aquí este diñeiro, é unha cantidad importante, 221.000 euros, que se podían facer pois moitas cousas con el, e como vostede ben di, aquí o mantemento e os viais necesitan constantemente de atención. De momento nada máis, gracias. Ben, Partido Socialista? Bueno, pois efectivamente, que con esos 220.000 euros, como vostede di, se poden facer moitas cousas, non, algunha cousa, ojalá deran para moito máis, pero en realidad a demanda é moitísimo máis grande do que de hasta onde podemos estirar nos a esta asignación que efectivamente dedicamos a gasto corrente, porque creemos que é moito máis áxil a execución destas pequenas obras que queremos dar resposta aos veciños que veñen, como vostede lle pasaba igual, supoño, que veñen por aquí cada 2x3, e se nos dedicamos exclusivamente a facer obras grandes co protocolo que todos coñecemos, pois levamos moitísimo tempo e queremos que o máis rápido era isto. Con respecto á parte de dedicación que lle preguntou o meu compañeiro de servicios sociais, a dedicación á axuda no fogar, está claro que non somente en Muros, sino que en todos os concellos a Xunta de Galicia propuxo ampliar 2 horas máis o servicio de axuda a domicilio, pero o que non fixo a Xunta de Galicia é dotalo económicamente, o sea, a asignación presupuestaria non hai, dixo, non, hai que ampliarlo porque fan falta, é verdad que fan falta. E de onde sacan os datos? Os datos sacanse das estadísticas que mandan os concellos. Entonces, efectivamente, o sea, é deficitario, sí que é deficitario, e cada día Muros, por desgracia, vai a ser máis, porque como vostede sabe, como todos sabemos, a población muradana somos todos maiores, a maior parte deles, ojalá non fora así, pero é verdade, xa me sumo ela tamén, porque é verdade, porque somos a maior parte dos que vivimos en Muros, somos maiores. Agora no verán nunca temos moita xente xoven, pero no inverno é así. Entonces, creemos que é unha boa decisión tomada polo noso grupo, por todo o grupo de goberno, de dedicarlle unha parte á axuda no fogar, e tamén creemos que tamén lo corroboraba con nós a súa compañeira, de que ao mellor se estuveran vostedes en esta ocasión farían o mismo, e bueno, nos estamos contentos de que lles guste a nosa proposta. Señor Lago Álvarez? Nada que decir. Ben, pois, nada, eu direille que a rapidez das obras sí, que está demostrado que é moito máis áxil facer estas obras con fondos propios e con cargo gasto corrente, e ademais atópanos que é a única forma de salvar os seus proxectos, porque cada vez que collemos un dos seus proxectos dos que enviaron ao POS, topámonos con que é imposible sacalo adiante, porque ou non chegan, ou non se axustan á realidade, ou están ínfimamente valorados orzamentariamente, e a única forma de poder asumilos e poder salvalos é mediante gasto corrente. Sen ir máis lonxe, direille que volveu a quedar deserto o seu proxecto, desde que tanto se gababan da obra de Solleiros. É un proxecto que vai con cargo ao POS do ano 2023 e que da forma da que está redactado e da forma da que se elaborou e se fixo a proposta, pois non hai empresas que o quieran sacar adiante. Non se presentan empresas a licitación e en canto chegan e ven a situación, pois botanse atrás, porque non reflexa a realidade. Tiñan a
a costume ou a metodoloxía de pedir os proxectos co prezo fixado, é claro, a ti pides de alguén que che paga unha casa por 30.000 euros e igual xa fai, pero non lle pode poñer tellado. Entón, sí, o proxecto por 30.000 euros fancho, pero chegas ali e non cumple co que hai. É o que pasou coa obra na Ribeira do Maio, que houbo que pedir o modificado do proxecto porque nin tan sequera contemplaban rematar as aceras e evidentemente a min caéseme a cara de vergoña se chego a Ribeira do Maio ca necesidade que ten esa obra e lle deixo sin facer as aceras. A vostedes non se lle caería, pero a min, pois, sí, unha que ten o mellor o listón un pouco alto demais, non? Así se chama. E sobre a dotación económica do SAF, esta dotación económica é máis a dotación de medios. A verdade é que hai veces que incluso lle diría a Xunta que, bueno, que si nos mandan os medios para conseguir o persoal, que ata casi yo compro. Pero precisamente a Xunta quítase o traballo de enriba porque saben o difícil que é dar este servicio, tanto por parte do persoal, que é tremendamente difícil atopar persoal para traballar no SAF, das auxiliares, refírome, como das traballadoras sociais, que no noso caso as dúas que temos teñen tranquilamente o 90% da súa xornada totalmente adicado á xestión das horas do SAF. Non só é o traballo das auxiliares, sino tamén o das traballadoras sociais que teñen que dedicar horas e horas as traballadoras sociais municipais que teñen que dedicar horas e horas a dar un servicio que lle corresponde por competencias á Xunta de Galicia. Segundas intervencións, Partido Popular. Señora González, alégrome moito de que asumira os nosos argumentos de que as obras se facían máis rápido con gasto corrente. É unha lástima que non o tivera feito antes, porque seguramente pois estaríamos en outras circunstancias. Sorpréndeme bastante, señora alcaldesa, que dude vostede da capacidade do técnico que redactou o proxecto, porque evidentemente nós non somos técnicos, vale? E os técnicos teñen unha responsabilidade e saben o que están facendo. Entendo que ese ataque non vai contra nós, pero, bueno, bastante sorprendida me deixa, a verdad. Non esperaba de vostede esa diatriba contra o técnico redactor. Nada máis que comentar. Gracias. Ben, Partido Socialista. Bueno, pois eu teño que romper unha lanza en favor do técnico, como non pode ser de outra maneira. É que eu creo que é unha mala interpretación. O sea, cando un técnico, neste caso, non foi o único proxecto que fixo para o Concello de Muros, nin para outros concellos, fai un proxecto e o firma, e gracias a Dios, hasta hoxe, creo que ese técnico, e xeuno positivamente, non tuvo ningún problema, señal de que os seus proxectos sempre chegaron a bo porto. Que outra cousa distinta é que desde a propiedade sexamos máis ambiciosos e queramos que, aparte dese proxecto, se incluyan outro tipo de partidas. Iso é outra cousa distinta. O sea, que non lle podemos botar a culpa ao técnico. Temos que botar a culpa que, o mellor, se nos gustaba que o proxecto, por exemplo, que fala vostede das aceras, levara a acera e non a leva, pois ese proxecto acaba co que pon, cas partidas que pon no proxecto. Pero non va a facer unha acera a maiores porque non vai no proxecto. Entón, haberá que executar o que pon no proxecto. Outra cousa distinta é que os contratistas non vexan pois o mellor beneficio da abondo para facer esa obra e que queiran pois acollerse a ver se de alguma maneira desde o Concello se lle amplía un pouco o presuposto da cantidad, pero se me di vostede que do ano 2023 a mí non me cabe ningunha dúbida de que está ben presupuestado, non teño ningunha dúbida. Pero outra cousa distinta é esa, que digan, bueno, pois vamos a ver se vemos algunha parte blanda por aquí e conseguimos que nos suba un pouco o presuposto, cousa polo estilo, pero que teño claro é que esos proxectos están ben feitos, sin ninguna dúbida, porque non vou ser quen diga que non, e que non se licitaron, é verdad que non se licitaron,
que os contratistas poñen outros precios. Sí, é verdad, en algunha ocasión iso foi debido a que a valoración e os precios que se puxeron, tal e como falamos en algunha xunta nosa, foron anteriores ao COVID e a subida foi moi grande. Iso é verdad, pero outro tipo de obras que non se fan, pois haberá que preguntarlle aos licitadores por que non lles interesa facer esas obras. Algo máis? No. Señor Lago Álvarez? Sí, vamos a ver, esperaba, non intervín a primeira vez, esperando que nesta intervención se explicase algo da cantidad, os montos pequenos que son destos posts provinciales, canto se vai dedicar, ainda que fora porcentualmente, ao SAF, a minorar o tema da luz, a esas obras pequenas, que fala de abocar os camiños, ou preparar, creo que fala máis ou menos de abocar os camiños, que se diga máis ou menos como se vai facer. Porque eu, da documentación que teño, non se fala de porcentaxes nin de cantidades determinadas. Se isto coller o carto se vai facer a caixón aberto, bueno, pois unha de tantas, non pasa nada. Nada máis. Ben, primeiro de nada, contesto yo ao señor Lago Álvarez. É certo que non están esas cantidades no dictame que se trae ao pleno, pero na comisión informativa, na documentación que se achegou na comisión informativa, sí que aparecían esas cantidades. Non as lembro de memoria agora mesmo. 166.000 para a luz. 163.000 para a luz, 40.000... 40.000 para mantemento. E o resto para o SAF. Xusto. Mire, 166.986,48 para a luz, 40.000 para mantemento e 15.000 para SAF. Estaba na documentación que se enviou na comisión informativa. Estas cantidades estaban ali. Agora, o que aprobamos é participar do plan. Con respecto ao Partido Popular, lle gusta terxiversar as palabras ou teñen a comprensión un pouco escasa. Díxenlle que cando encargamos un proxecto co prezo prefixado, o técnico fainolo por ese prezo. Agora, terá que quitar cousas. Vostede se lle di, faime unha obra por 200.000 euros, pois o técnico para encaixar igual ten que quitar as aceras, que é o que pasou na Ribeira do Maio. E presentóusenos un proxecto, que deixaron vostedes un proxecto que non tiña aceras, ou que... Pero si era para repoñer as aceras. Pois non veu entón vostede ese proxecto? Perfectamente que non o debe ver vostede. Pois... E iso que lle preguntamos unhas cuantas veces por ele. Mire, nese proxecto non aparecía o remate das aceras, non aparecía a carretera con todo ancho, porque só estaba a metade da carretera que rodea o edificio Sertaches, e o proxecto chamábase concretamente obras de saneamento en Ribeira do Maio e Uía. E no Uía, o único que contemplaba era poñer un tubo polo medio da carretera e botar piche por riba dese tubo. Evidentemente, o técnico dixo canto costaba meter o piche e botar o tubo, o piche en riba. Porque se vostede lle di, faime un proxecto por X cartos, non lembro exactamente o prezo agora mesmo, terá que encaixalo. É o que lle dicía. Vostede pode pedir unha casa por 30.000 euros, pero igual o proxecto ten que ir sin tellado. Por que? A máis non dá. Verá, os proxectos nós temos unha forma distinta de pedilos e, por sorte, por agora, nunca nos quedaron nin sin licitar, nin tendo que modificar. Sí, xa fixemos algún. Nós chegamos e dicimos, queremos facer isto, canto me costa? E según o que coste, teremos que mirar se nos dá, se non nos dá, se canto se pode facer. Pero vostedes eran, con estes cartos quero facer 4 obras, e se as teño que deixar a medias, pois terán que ir a medias. É unha forma diferente de plantexar a forma de actuación. Das obras que vostedes deixaron, non hubo unha soa, nin a primeira, que non dese problemas. E os problemas... Todas as obras dan problemas.
Non todas as obras dan problema. No, claro, no. Presentamos algún problema os asfaltados que fixamos agora? No, os asfaltados no, claro. Pero encaixaron todos perfectamente en prezo. E sí, a veces tamén pasa que cando abres aparece algo diferente. A veces tamén atopas con que por debaixo do piche van as mangueiras da agua do monte. E solucionase, pero é que encaixache incluso na marxe que tes por lei, pero é que as súas nin ca marxe de lei. Que ustedes non incluíron no presuposto. Como? O 10% de liquidación que non incluíron no presuposto. Pero estou dicindo que nas que levamos nos adiante por agora non houbo problema ningún. E nas súas non houbo nin a primeira. É comprensible, e sobre todo no tempo no que Será estamos... Será o cambio de técnico dos proxectos. Respeto os turnos de palabra, por favor. Perdón. É comprensible que cando un proxecto se retrasa haxa un aumento do orzamento. É normal, e máis aínda nestes últimos anos nos que houve un encarecemento dos materiais de construción tremendo. Iso é algo que todos podemos asumir. Pero eu estou dicindo do que non aparecía no proxecto porque lle pediron que non o puxeran. Non porque o técnico non o soubo facer. Porque o técnico, se lle pido faime só un carril da carretera, o técnico faime un carril da carretera. E se o técnico me entrega só un carril da carretera cando eu lle pidín os dous, digolle que está mal feito. Iso é porque vostedes pediron exactamente un carril da carretera. Isto que sabe. Ou iso. Pois entón non revisou o proxecto. Eu creo que estaba baixando vostede o listón. Ese listón estaba baixando... Vai intervir vostede. Vai intervir vostede. Disculpe. Si quere defenda vostede a parte de obras. Disculpe. Non nos coitamos falar nunca no anterior mandato e quer falar agora. Pois si, os proxectos que vostede encargaba estaban todiños mal encargados, non mal redactados, que é distinto, mal encargados. Iso é mentira. Ou querme dicir vostede o que lle dicía eu ao técnico? Querme dicir vostede tamén, xa que sabe de todo. Non amasou un chusco de pan, pero sabe de todo. Retire as súas palabras, por favor. Non pasa nada, retíroas, disculpe. Ben. E queda chamado a orde. Retiro. Queda chamado a orde. Moi ben. Ben, non lembro se estábamos xa na primeira ou na segunda volta, na segunda, verdad? Sí. Ben, pois pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da participación do posto adicional 2/2024. Abstencións. Pois queda aprobado ca maioría absoluta dos votos de aprobación. Ben. Punto número 5, mocións por urxencia. Hai mocións de urxencia? Partido Popular, señor Lago Álvarez, teñen algunha moción? Non teño. Ben, pois, punto 6, dar conta das resolucións da Alcaldía número 608/2024 do 3 de xuño de 2024 ata o número 727 de 2024 perdón, do 28 de xuño de 2024 e das xuntas de goberno local número 12 do 12 de xuño de 2024 e da número 13 do 26 de xuño de 2024 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Ben, damos conta destas resolucións. 7, rogos e preguntas. Vou comezar contestando aos rogos e preguntas que quedaron sen responder no pleno anterior, que foron rogos e preguntas do grupo de Muros Centrado. Sobre cobro da plusvalía no ano 2023, o cobro da plusvalía está delegado na Deputación da Coruña a través do Servicio de Recadación da mesma. No ano de 2023, a Deputación da Coruña efectivamente fixo este cobro. Pregunta por que non se renderon ante o Pleno as asignacións pagadas aos grupos políticos segundo establecen a base 40 das bases de execución dos orzamentos municipais do Concello de Muros. De forma mensual, nos plenos ordinarios temos un punto que se corresponde coa dación de contas e polo que lle son enviados todos os decretos da Alcaldía. O pago das asignacións aos grupos políticos faise tamén mediante decreto e si se dou conta ao Pleno. Pregunta se enviou ao Consello de Contas a relación de convenios e contratos do ano 2023, si é unha función propia de intervención. E pregunta se enviou antes do 31 de abril ao Consello de Contas o acordo de gastos contrarios e reparos a anomalías na xestión de ingresos, algo que hai que enviar obrigatoriamente.
Igual que na anterior pregunta, sí, fai unha intervención. Direi, ademais, que podemos gabarnos do traballo realizado do noso Departamento de Intervención que nos está a permitir cumplir con creces con todos os parámetros fiscais do bo funcionamento, incluído, por suposto, a rendición de contas en tempo e forma. Rogos e preguntas para este mes, Partido Popular. Bueno, presentamos un escrito sobre unha actuación que se está a facer en Cabanas, en Tal, e lle pedíamos que, se interesaran por esa actuación que está encordiando o paso dos veciños ou por diante da vivenda que hai ali, e que ademais hai unhas cámaras ali grabando constantemente a playa, e queríamos saber se fixeron algún tipo de actuación e se tomaron ou consideran que se debe tomar algunha medida. Temos coñecemento das actuacións que se fixeron ali. Estas cordas que se puxeron por diante da fachada da casa están postas fora do límite do límite de costas e dentro desta propiedade. Van por dentro da propiedade. Non hai ningún proxecto presentado, si que sabemos que hai interese en elaborar un proxecto para esa zona, pero non hai aínda nada... Para esa zona? Para esa propiedade. Para esa propiedade. Pero aínda non hai nada presentado. Pero usted, entonces, o Concello considera que esas cordas están ben colocadas? Esas cordas están dentro da súa propiedade, deixando o paso que teñen que deixar por lei. As cordas, o que ven son unhas estacas por fora do muro. E eu teño entendido que son a zona de servidumbre onde hai que deixar un paso. Se vostede o ten tan claro, pois xa... É que estivamos mirando, sí que nos interesamos, sí que estivamos mirando, e hai unhas cámaras ali constantemente, non sei se están grabando, pero si están, as cámaras están na fachada da edificación. Interesarémonos polo tema das cámaras. Iso está bastante á vista, non? Non sei se miraron moito. Tamén lle pedimos unha documentación sobre a mesa de personal e sobre a grabación do pleno extraordinario de orzamentos. Queríamos saber se non la van a proporcionar ou temos que volver a pedila. A grabación do pleno de orzamentos, como ben sabe, non tivo lugar. O que se fixo foi unha grabación da mesma forma que se fai a das comisións para poder levantar a acta. Non é un documento de fe como é a grabación que se fai agora mesmo, por exemplo. Iso quere decir que non la vai a mandar? É unha ferramenta para levantar a acta. A acta vai ser a que se vai enviar. Moi ben. O pasado venres, todos os veciños do casco puderon ser espectadores dun serio altercado entre o concelleiro de Igualdade, no que tuvo que... De Igualdade, seguro. Bueno, perdón, de personal. No que chegou a intervir a policía, porque iso... E, bueno, queríamos saber se iso... Creo que non é o primeiro caso, entonces, se vostede como alcaldesa pensa tomar algunha medida. Mire, dende o primeiro momento eu tomei medidas. Eu intereseime por saber que foi o que pasou. Eu escoitei a persoa traballadora e escoitei ao concelleiro. Tamén escoitei o que me dixeron o resto de persoal que o veu, digamos, porque eu non estaba ali, eu non podo dicir de onde non estaba. E direille que por respecto ás dúas persoas implicadas, tanto a persoa traballadora como o concelleiro, é algo que se está a tratar no ámbito interno. Bueno, creo que nós temos dereito a que nos dé algunha explicación, porque foi un acto totalmente público e á vista de todo o mundo. Entendo que respete vostede a persoa traballadora e que respete o seu concelleiro, pero nós como corporación temos dereito a que nos den unha explicación, porque foi un acto á vista de todo o mundo. Vale, eu estou dicindo que se está tramitando de forma interna e no momento no que haga algunha resolución se corresponde darlle conta ao pleno, daráselle conta. Se non corresponde, seguirá no ámbito interno. Vale. Non vai a dar ninguna explicación. Somos moi progresistas e moi transparentes e moi demócratas. Nada máis, moitas gracias. Ben,
Señor Lago Álvarez? Xa me toca a min. Sí. O PP non tiña moita gana de falar hoxe. Tan pronto, hoxe que non teño eu, estou un pouco averiado. Mire, vamos a ver, un rogo con respecto a rogos e preguntas do pleno anterior que non me contestou. Polo cobro da plusvalía, cando están as grabacións aí, eu expliqueino con toda claridade, quería saber do sustento que o cobra a Diputación, xa o sei. E fixo o cobro. Que o próximo día, xa no mes de setembro, casi cerca de San Campio, que me explique en base a que referencia legal, en base a que ordenanza se está cobrando a plusvalía. Que o cobra a Diputación, que recauda, tumba tal, estupendamente. Bien. Pregunta por que non se renderon ante pleno as asignacións pagadas aos grupos políticos, ao autorroco, de forma moi clara, a base 40, a vixente en aquel momento, e creo que deste viaxe, co presuposto de 2024, coincide o mismo número, non fala de que se forma parte da documentación do pleno, fala de que se rende conta de forma maneira específica diante do pleno, como un acto único, pero non cos papeles que se podan enviar. Bien. De aquí... Iso é un rogo ou é unha pregunta, señor Lago? É un rogo lle teña en consideración que o que usted me contesta non se corresponde co que eu preguntei, que o teña en consideración relación de convenios e contratos do ano 2003. Bueno, bien, vale, vou co meu tema. Bien. Acabo de escoitar unha frase que di que o PP ten a comprensión escasa. Espero que jamás lle fago este rogo que me aplique a min esa frase ou outras de similar estilo e calado. E lle vou recordar que teña moi presente a Lei 15 de 2022 integral para a igualdade de trato e a non discriminación. No meu caso, por razón de edad, non por razón de sexo. Calquer conduta realizada por razón de edad, co obxectivo ou consecuencia atentar contra a dignidade dunha persoa ou grupo no que se integre de crear un entorno intimidatorio, hostil, degradante, humillante ou ofensivo é materia é acoso. Eu lle rogo que comigo sea, está notando, eu veño aquí con todo o cariño do mundo, e lle rogo que teña en consideración cando se dirixe a min contestándome ou non contestándome, que teña en consideración. Señor Lago Álvarez, ese mesmo rogo podo yo facer eu a vostede. Nunca me dirixín a vostede nomeando a súa edad. Vostede si se referiu a membros, tanto a min como a membros do meu partido, con alcumes que poderíamos considerar despectivos. Sen ir máis lonxe, a concelleira de Muller tena tratado de maruxiña, máis dunha vez. Creo que iso o podemos aplicar a algún tipo de discriminación ou desprecio por razón de idade. Creo que nunca me referín a vostede en termos de idade. Outra cousa moi distinta é que o fagamos en outros distintos, pero por idade. Nunca me dirixín a vostede por razón de idade. E máis, asegúrolle que eu teño en moita consideración a xente de máis idade, porque sei que deles moito podo aprender. Agora, outra cousa moi distinta é que non quira recibir leccións de vostede. Podo continuar? Continúe. Continúo. Mire, o que acaba de decir non lle contesto porque non procede. Se yo teño que decir, yo direi por escrito con todas as bendicións habidas e por haber. Bien, Paseo de Louro, de forma moi clara e moi expresa, Paseo de Louro, vou deixar fotografías para a Concellería de Obras e demais, está nun estado moi lamentable. A día de hoxe 24, roto aquí, roto alá, e podía mandar fotos e fotos. Despois lle paso todas as fotos. Bien, sobre un escrito que lle enviei. É un rogo, entendo. Sí, o rogo se toma en consideración a necesidade de que se amañen, fagan estes pequenos amaños no Paseo de Louro. Está identificado perfectamente onde están por esta edificación que hai aquí. Bien. O 3 de xullo enviei un escrito
sobre deficiencias en San Francisco, poucas, porque tiña abondo. Do escrito, pois non recibín contestación ninguna. Non recibín contestación ninguna por parte da alcaldía a que me dirixín. Entendo, según a información que me dan, cando falo do lavapés, se atopa adosado no muro horizontal do bar, que antes chamaba San Francisco, que o grifo do tal lavapés está a botar agua continua, etc., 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 que non para. Bien, estará arreglado. Bueno, é rogo, que está arreglado. Bien, máis rogo, con respecto ao mesmo escrito, dun posto no alumado público situado na acera esquerda en dirección Carnota, frente ao coñecido como apartamentos do Tercio, desprendeuse un cable que non sei se é de luz ou telefónico. Bien, que veu caer sobre unha zona de tránsito de personas. Rógolle que se susane este improperio con medios propios ou dándolle conta a compañía eléctrica ou telefónica propiedade e responsables do tendido. O sábado, concretamente, pasei por ali e o cable sería tendido. Dá a impresión de que é un cable telefónico, menos mal, que é un cable telefónico. Con respecto a esta cousa bonita, unha maravilla, o arte naif, etc., etc. A fonte que está diante do restaurante Calderón, o remate do Piñeiral, está nun estado lamentable, sucia, con pintadas, porque lle pido que se amañe de inmediato. Esta praia Piñeiral son unha das insignias turísticas do noso concello e non se pode permitir dar tal imaxe de abandono a máis, etc., etc., etc. O sábado pasei por ali e seguían as mesmas condicións, que é un problema. Xa sei que o personal anda apuradísimo, etc., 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 pero estas 4 paredes, estos 6 metros cuadrados de pintura blanca, se me dá permiso, isto pinto eu, sin problema ningún. Continúo. Bien, un alcantarillado, unha fuga de residuales no polígono, na entrada do polígono, máis ou menos, está aquí. Aquí identifico de onde está e onde non está. Antes de chegar a gasolinera, un acceso á carretera que vai a ser, está enfrente da casa de o das DDDD. Hai que amañalo, isto está, pero vamos, en plan cheirento, pero total, no polígono, non sei onde sale o vertido, pero o vertido está aí. Do río do Catalán, señor Manolo. Do río Catalán. Por riba do Banco do Mandelo, exactamente. Bien. Non son fecais. Si que hai unha perda de auga aí, pero non son fecais. Continúo. Sobre as cartas a veciños de Bentín e outros propietarios sobre a limpeza de fincas. Limpeza de fincas para crear zonas de protección. A aldea, o lugar de Bentín, está encima do polígono industrial. Estando encima do polígono industrial, unha forma de dar exemplo é que polo Concello se cumpla ca súa parte tamén, que limpie o que lle corresponda, que non todo lle caia aos veciños. A obrigación do Concello de algo que en futuro inmediato vamos ter que pagar. Do convenio, a obrigación do Concello polo convenio que no seu momento firmou este Concello, sendo doña Caridad alcaldesa, co suelo empresarial del Atlántico, que nos di, para min, para o meu gusto, de quen me poda asesorar, que non foi unha grandeza facer ese convenio con SEA. En todo caso, que por parte do Concello se acometa non solamente exigirlle aos veciños, sino que se dé bo exemplo, tratando de amañar eso, de facer a limpeza que corresponda. Con respecto á limpeza, hai un problema en Muros, un rogo tamén, un problema en Muros bastante completo. Xa no 92, cando se fixeron as cartas, pois eu de unha maneira, non sei se me había dirixido ao Concello ou non, pero deixei caer que toda a xente de Muros tumba tal obrigada a limpar arredores, encima do monte, tumba tal. Menos un, a horta de Comesaña. Esa é unha selva. Aí falta por salir un cocodrilo. Non sei, se está farto, igual lle chega con unha persona delgada, pero cacodrilo tamén, cancodrilo. Pero iso hai que exigirlle ás persoas que propietarias, quen sea, heredeiros do señor este, que o limpie dunha vez. Además é insano, insalubre, nocivo ou peligroso. Tenes todas con ella. Dá unha imagen ao lado da colexiata, dá unha imagen terrible. Continúo. É un robo, entendo. Bien, rogo, bien.
Preguntas, moi concretamente ahora preguntas. Acceso de minusválidos a playas. Pregunto, está habilitado o acceso que en anos anteriores existía na praia de San Francisco para que persoas en cadeira de rodas puderan acceder ao areal de San Francisco? De estalo, a felicito. De non o estar, rogo que se habiliten de inmediato, e non só para o areal de San Francisco, senón tamén para os areales máis concorridos, entre outros, léose para Meán e o Artón, no caso de que estes areais non dispoñan deles. Direille que houve un problema co suministro das pasarelas que deben de estar a chegar xa. Imagino que se refire a estas pasarelas azuis que chegan. Este ano, ademais de San Francisco, vanse instalar en Parameán, en Bentín e en Godai. En Parameán xa había. Está de Parameán e de San Francisco, ademais vanse instalar en Godai e en Bentín. Ampliaronse sí, en Godai e máis en Bentín. Ampliaronse a Godai e Bentín. O que pasa é que sí que é certo que houve un problema co envío do material e retrasouse o envío, houve que reclamalo. Pero se non chegou, ten que estar a chegar agora. Chegou hoxe. Ademais, pois en San Francisco en concreto temos a silla anfibia que de protección civil está a disposición dos socorristas, está ali. Está tamén o tablón de rescate, puxose unha nova caseta para os socorristas que lle chegou hoxe e dotouse de medios ao persoal de socorrismo de praias. Ainda non teñen todo o material que lle renovamos, pero a realidade é que se fixo un investimento importante para dotar este servicio de material. Continúo. Sobre a caída da igrexa de San Pedro. Siguen pasando os meses e o todo o muro sigue esperando a reparación da citada. Fai uns meses se informou, en prensa, que en xullo, pola empresa eléctrica en cuestión, se retiraría o poste no mes de xullo. Pasa xullo e todo sigue igual. O poste sigue sin retirar e os escombros siguen impedindo paso e acceso ao auditorio municipal. E xa vai casi para 2 anos. Quere, señora alcaldesa, explicarme se fixo algunha xestión ante a empresa eléctrica para acelerar os prazos? Fixéronse xestións ante a empresa eléctrica, aínda que quen ten que facer as xestións é o arzobispado, porque a igrexa de San Pedro non é unha igrexa municipal, é unha propiedade do arzobispado. Nós requerimos o arzobispado por varias veces. O arzobispado pideunos que mediásemos coa empresa eléctrica, nós tamén mediamos coa empresa eléctrica. Agora o seguinte paso que nos está a pedir todo o mundo é que cumplamos coa orde de execución e pasemos a poñerlle multas coercitivas ao arzobispado, que ao final son os responsables, porque nos está xerando o problema de que, ademais do perigo de que hai aumento de rube, ademais de ter a zona cortada, ademais das incomodidades de limpeza e demais, non se están podendo levar a cabo o arranxo da cuberta do centro sociocomunitario que estaba proxectado, porque non poden acceder por esa zona. Entón, o non ir adiante con esa obra, porque que ademais o proxecto que se presentou non cumple coas recomendacións feitas polo técnico municipal, que lle pide que teñen que asegurar os restos da capilla, limpar a zona e que outra cousa. Pidíalle 3 cousas e o único que fan é asegurar os restos o proxecto único que presente é asegurar os restos da capilla. Non ten consideración a parte que máis nos implica a nós, que a afectación da zona pública. Ese corte de camiño, eses restos que están na rúa. Pero por agora o único que temos por parte do arzobispado é alegacións á orde de execución, pero non temos ningún paso a maiores. Eu falei co párroco, dirixímonos ao arzobispado, o arzobispado chegou ao punto de non abrir, nin tan sequera abrir as notificacións que nos enviábamos. Entón, pois, as vías que nos quedan son poucas. Pero sí, estamos indo adiante con eso. Eso é o que quería escoitar.
Continuo ca pregunta. Adiantouse o Partido Popular, pero eu estaba aquí tamén. O venres día 19 de xullo, antes de mediodía, na Praza do Concello, unha conversa a gritos entre un concelleiro desta corporación e unha empregada municipal. Gritos van e gritos veñen. A empregada dicía que o que estaba facendo o concelleiro era acoso laboral, e máis gritos. Tivo que saír a policía local e levar o concelleiro para dentro do concello. Co espectáculo que se formou, ata saíu un director bancario, a parte das moitas persoas que presenciaron os feitos. Dispós saíu a alcaldesa e outra concellala e levaron a empregada municipal para dentro do concello para falar con ela. Señor Lago Álvarez, deronlle mala información. E dígolle, eu cheguei pola porta e, como todos os días, collín o rexistro e si, había un policía local aquí e foi o policía local quen me informou de que esta persoa traballadora estaba no meu despacho, pero non a collín eu e a levei eu para dentro. Podo continuar? Pode continuar, pero deronlle mala información. A todo isto, quere a señora alcaldesa explicarme que foi o que pasou e como é posible que un concelleiro se dea en armar semellante espectáculo na vía pública contra unha empregada municipal? Se pregunta. Ben, voulle contestar exactamente o mesmo que lle contestei ao Partido Popular. É un tema que incumbe é un tema interno que incumbe a dúas persoas do Concello e que por respeto a esas dúas persoas ata que se dirima e se resolva todo non se vai a facer nada público. Bien. Podo continuar? Pode continuar. Bien. Volvo a preguntar, dada a gravidade dos feitos, ten vostede pensado abrir expediente ao concelleiro ou vai esperar a resolución da nova denuncia presentada na Inspección de Traballo? Se presentou algunha nova denuncia en Inspección de Traballo non fomos notificados. Eso o primeiro, vale? Non chegou ninguna nova denuncia ninguna notificación de Inspección de Traballo. Se vai chegar, pois ten vostede información antes que o Concello. Non... Entón, aos concelleiros non se lle abre expediente. Eu o que vou facer é, digamos, aclarar os feitos. Eu teño a versión de distintas persoas e non coinciden todas. Entón, terei que dirimir e terei que ver a ver que é o que se fai tanto co concelleiro como coa persoa traballadora, da forma máis obxectiva e da forma máis xusta posible. Podo continuar? Pode continuar. Sí. Bien, cambio de tercio. Pregunta, vista a campaña anunciada o 18 de xuño 24, ben e proba, quere explicarme cal foi o número de persoas que se engadiron a ela e cantas chegaron a ocupar os postos ofrecidos na Praza de Bastos? Señora Eiras. Señora Eiras, que explicar a campaña? Preguntaste ahora? Non, preguntei no primeiro pasado. Mire, explícalle a señora Rivadeneira, sí, que é a responsable da área de promoción e ten ela todos os datos. Pois a esta campaña presentaronse dúas propostas. Agora sí. Bueno, a esta campaña, ben a proba, presentáronse dúas propostas, das cales unha está ahora mismo no mercado e outra, pois, por cuestións personales da persona que se presentou, pois de momento non accedeu ao posto. Bien, podo seguir preguntando? Pode seguir. Bien, a mí me chamou moitísima atención este tema con tan pouco tempo, día 28, o que se ofreceron foron simplemente 3 puestos, 2 abaixo, 1 arriba, etcétera, etcétera, etcétera. Bien, con un condicionado tremendo, para 2 meses de poder estar no sitio. Bien, voulle preguntar unha pregunta, ao final unha línea nada máis, pero para razonar a pregunta, lle vou falar da moción que eu presentei a número 34 en data 1 de xaneiro de 2024. Modificación da ordenanza fiscal da Praza de Bastos. Non foi traída a pleno por obra gracia súa e do señorito de Santiago, e pasando por enriba de dereitos fundamentais. A non modificación da ordenanza implica o
ou non dar pulos á nosa praza de Bastos. E pregúntolle, de maneira simpática, cariñosa, non cree vostede que vai chegando o momento de que se escoite tal? Porque feito que escoita a oposición, porque feito este tema tratado en xaneiro e a través de un primeiro estudio de modificación da ordenanza, o problema da plaza non é un problema de estou ou non estou, o problema da plaza é un problema económico por parte da xente. O que paga a xente 100 e algo de euros mensualmente polo puesto é o que é. Pero hai un pero grande e grave, que é o canon que ten que pagar pola adjudicación de un puesto. É dicir, se pode modificar a ordenanza, ver, estudiar e facer un montón de cousas. A pregunta é simple. Cree que non vai chegando o momento de que se escoita a oposición? Señora Rivadeneira, contesta vostede ou contesto A pregunta de se debemos escoitar a oposición. Estamos escoitando. Eu creo que está claro que, mentre usted fala, nos escoitamos. Moitas gracias. Todo o que digo tamén o podo dicir cantando, en fa, do maior, cantando sin problema ningún. Bien, continúo. Vin que se balizaron zonas de costa de praia en San Francisco Esteiro. Paréceme moi importante esa actuación. Quixera lembrarlle, para fundamentar a pregunta, que en decembro de 2023 presentei unha moción a número 22 na que solicitaba o balizamento de praias para garantir a seguridade. E esa moción non foi traída a pleno, e unha vez máis, por obra e gracia súa do señor de Santiago, e elos sin misericordia algunha, pasando olímpicamente por enriba de dereitos fundamentales que me existen como concelleiro. Bien, pregunta, señora alcaldesa, ten pensado o seu concello, isto é unha pregunta para que se luzca, ten pensado o seu concello completar en vindeiras datas ou meses ou anos o balizamento de máis zonas de costa de praia do noso concello? Señor Lago Álvarez, pois voume lucir, xa se balizaron. Xa se balizou tamén Ventín, que é unha praia que había moitas peticións de balizado desa praia e xa se balizou. Gustaríanos poder balizar máis, pero bueno, non é doado. É certo que hai unha preocupación crecente tamén por parte deste goberno. Eu mesma o pedín en varias ocasións mentre estiven na oposición, pero hai que ser conscientes de que hai praias que non teñen un balizado fácil. Hai problemas serios precisamente na Rocha cando sube a marea, pero o balizado da Rocha é difícil, precisamente polos cambios de marea, polo moito que pasa o mesmo en Bornalle, porque coa marea alta quédanos a playa totalmente cuberta, pero coa marea baixa quédanos en seco, e non resulta doado balizar determinados areais. Aínda así, este ano balizouse San Francisco, balizouse Parameán e balizouse Ventín. Tamén se cambiou o sistema de balizamento que se viña utilizando, fíxose un sistema novo en colaboración co Corredeiro do Porto de Muros, e a intención é, na medida do posible, aumentar ano a ano os distintos areais que se vayan balizando. O problema que temos é que hai algún no que non é doado facer este balizamento, e un deles é precisamente o da Rocha. Se ves mal os balizajes é porque hai barcos de fora que se atan as boias e móvense os botos. Intentaremos ir para a semana a poderlos ver, porque houve en Louro ese problema e en Esteiro onte ese problema. Digo, se ves o balizaje mal en Esteiro... No, Damián, estáche dicindo que hai que multar. Estáche dicindo que hai que multar. Pero hai que multar, sin reparo ningún. Non sei hasta que punto nos temos capacidade de multar o que pasa no mar. Se denuncia a. Sí, pero tamén tens que collelos na llada, como se soe dicir, non é doado. Vale. Vamos a ver, vou ca seguinte pregunta. É a última, pero con respecto a esta, unha línea non me contestou o fundamental. A unha parte importante. Hai que traer as mocións ao pleno. Por lo menos recoller ideas. Non deixalas a morrer, disposa a continuación facer uso delas, que fan moi ben, si pensan, perdón, fale usted. Non, eu voulle preguntar, é un rogo ou é unha pregunta, o das mocións?
era un abuso que estaba facendo eu falar cando non debía. Vale. Bien, acabo ca última pregunta porque estou maliño, se non desto había, Dios mío, que aí había. Acerca da taxa turística. Recentemente fixe vostede unhas declaracións a un medio escrito nas que, entre outras respostas, as seguintes. Entón, pregunta o periodista, se a Xunta permite que esa taxa turística saia adiante, vaina propoñer en Muros? Absolutamente, sí. Sí, non está acentuado. Bien, de feito, xa hai comunidades eminentemente turísticas que fan cobros a turistas con total normalidade. Bien. Pregunto, o titular da prensa decía unha taxa non vai espantar os turistas e sería de moita axuda para o Concello. Vale. En esta sociedade relativista todo discutible. Bien, pregunto, cree vostede que con todas as deficiencias e carencias que ten o noso Concello en diferentes eidos e tamén no turístico está en condicións de aplicar esa taxa turística? Non cree vostede, como común dos mortais, que para cobrar hai que dar, e neste particular, máis e mellor en temas de competencia municipal en materia turística? Mire, señor Lago Álvarez, xa que me está facendo unha pregunta para soltarlle aquí o meu argumentario político, porque está me facendo unha pregunta de argumentario político, dígolle que sí, que creo que a taxa turística é algo que os concellos que soportamos un aumento de poboación tan elevado na temporada estival como é o noso, debemos emitir para poder subsanar precisamente ese gasto a maiores que temos. Sen ir máis longe, unha das principais deficiencias que ten o noso Concello cando chega a época estival é a recollida de lixo. A recollida de lixo do turista soporta o veciño, porque é o veciño quen ten que pagar o aumento e o reforzo do lixo no verán. Os visitantes non pagan nada por usar uns servicios que están mantendo a nosa veciñanza. O cobro dunha taxa turística permitiríalle ao Concello asumir melloras en todos estes servicios. Por iso creo que é totalmente válida e totalmente necesaria o cobro dunha taxa turística. Teña en conta que o mellor cidades máis grandes non notan ese aumento, pero concellos máis pequenos como é o noso, como son todos os da costa, pasen. O mellor hai moitos alcaldes que non o din, pois non sei por qué, pero falando en petit comité, que a maioría dos alcaldes de toda a ría, e digolle en petit comité porque hai veces que en alto non todos o poden dicir, en petit comité todos din que o gasto que asumimos polo aumento da poboación flotante é tremendamente elevado e moitísimas veces non o damos asumido, nin nós, nin os concellos limítrofes. Entón xa lle din o meu argumentario. Unha última. Ese é o argumentario do Negata. O da alcaldesa. O da alcaldesa. Pero non é o argumentario do grupo de goberno. Porque eu creo que este debate é moito máis profundo. E como non o tuvemos, é a súa opinión, a opinión do Negata. Señora González, a pregunta do señor Lago Álvarez iba dirixida á alcaldía. Pero usted dixo, vou dicir o meu argumentario político. Claro, porque que... intervín, se non intervín. Claro, señora González, é que foi unha pregunta política. Non foi unha pregunta do que está a facer o Concello. Foi unha pregunta totalmente política dirixida á alcaldía. Algo máis, señor Lago Álvarez? Sí, unha última pregunta, xa que me dou algunha pista, voulle dar a usted unha pista, porque eu non estou aquí para facer que todo salga mal, en absoluto. Todo o contrario, todo o contrario. As pautas que están levando en algún sitio onde teñen asignada un rogo, é rogo. Voulle rogar que faga unha xestión pequeniña de todo que é moi fácil de facer. Un robo, verdad? É moi fácil de facer. O me encarga a min e vamos, tranquilamente, sin problema ningún. Bien, vou a ello correndo porque xa me estou no momento de tomar xa a seguinte pastilla. Bien, os concellos, a comunidade autónoma aproba, tumba tal, os concellos elaboran unha ordenanza e de ordinario o que están facendo é
polas as pernotas turísticas. Bien, para saber hasta onde poden chegar ou non, hai un recurso que ten que entenderse que é perfectamente válido, que é os dar conta. Temos, bueno, eu cando tuve me dediquei a hospedería, obrigatoriamente eu e todos darlle conta a Garda Civil de aquí teño estas persoas, etcétera, etcétera. Entonces, a nivel solamente estadístico, dirixirse a Guardia Civil e dicir cantas pernotas hubo establecimentos de unha categoría, de outra. Non é andar co famoso artículo ás voltas. Simplemente, entonces, meditar canto tuve 1000 pernotas. Bien, canto podo recaudar de 1000 pernotas? Me interesa, non me interesa? Bueno, evaluar, etcétera, etcétera. E para iso non vai falta ser técnico. Moitísimas gracias. Ben, pois damos por rematado a sesión ordinaria do mes de xullo, do 24 de maio. Estamos rematados. Estamos rematando. Perdón, teño que pechalo pleno, vale? Pois nada, dámoslo por rematado. Bo día da Patria Galega a todas e a todos. Vale. Mira, Lauriña,